Galicia e Compostela, mentre no Monte Gaiá se desfalle diñeiro público, hai 22.000 persoas en situación de pobreza, e delas 4.000 en pobreza extrema. Desde a Alternativa Galega de Esquerda somos conscientes de que as regras do sistema capitalista son perversas e contrarias aos intereses da maioría das persoas, porque sempre procurará o lucro económico por riba de calquera circunstancia. O triunfo da cultura da competitividade e do individualismo forman parte destas regras, que son as que fan dicir o republicano Caín: se non tes traballo e non é rico, bótate a culpa a ti mesmo. Insistimos, con estas políticas non imos a ningures. Concordamos coa proposición non de lei presentada polo PSDG e co espírito que nela se inscribe, pero consideramos que son precisas medidas de urxencia, medidas que se apliquen xa, porque a situación é de emerxencia. As propias entidades sociais, que son as que fan o que non quere facer a administración pública, din que non dan abasto para atender todas as demandas. Sí, ahora no, por iso, reclamamos un rol activo desde o público, e creemos desde a Alternativa Galega de Esquerda que é preciso connotar a proposición de lei con dúas achegas que apelan ao criterio de máximo urxencia: a creación dun parque público de vivenda en réxime de aluguer social, e que, mentre non se acabe este, aplicar medidas transitorias para garantir o dereito a unha vivenda digna, porque esta é unha das causas principais de exclusión social. E, en segundo lugar, poñer en marcha xa un programa dotado co orzamento suficiente, en cooperación con concellos e axentes sociais, de axudas para garantir a provisión das necesidades básicas. Agardemos que contar co apoio do PSDG para as emendas presentadas, e co apoio de toda a Cámara, porque a situación de emerxencia que vive estas persoas é realmente alarmante. Moitas gracias.